Noela ultima os preparativos para participar xunto a outros 24 artesáns en Arte San Froilán, que se celebrará do 5 ao 12 de outubro. Estas son algunhas das pezas que poñerá a venda na carpa que instalará a Deputación na praza que hai detrás do Concello. E unha alfombra deste tipo podeme levar ao mellor tecela uns 4 ou 5 días aproximadamente, según o largo que teña. Pero, en cambio, as que máis levan son as de pelo largo, que son deste tipo, que se fan con nudos. E esta pode levar alrededor de un par de meses a cabala. Recollase unha tradición que tan só sigue media dúcia de artesáns na provincia. El abriu o seu negocio hai tan só medio ano, pero ve futuro na artesanía. De feito, bueno, estou vivindo desto. Precisamente impulsar a artesanía como medio de vida, especialmente no rural, e promocionala de cara ao exterior grazas ao número de visitantes que reciben as festas patronais de Lugo é o obxectivo de Arte San Froilán. Noela é a primeira vez que participa. Outros compañeiros artesáns sempre me dixeron que era das mellores feiras que hai en Galicia a nivel artesanía. Poden visitar Arte San Froilán en horario de 11 a 2:30 e de 5 a 9:30. A entrada é de balde.